Bueno, boas tardes a todos e a todas. Comezamos o pleno extraordinario e urxente, sendo, non sei se nos foi todo o tempo, non? O primeiro punto do orde do día é a ratificación da urxencia da sesión. Bueno, creo que xa se votou en comisión, se queredes volvemos a votar ou non. O da comisión, sí, aprobado. O segundo, Nós estuvemos. Se pero a votar. sí, pero aprobou. E seguido nos ten. Vale. Vale, bueno. Xa o explicarei máis adiante. Vamos. Volvemos a votar. A favor. Hai que manter muitos números, xa puesto. En contra. Vou ter o paso. Ningún. E abstencións? Sí. Ser está conectado, pero dice que non ve nada, que non sale nada, que non... E que non hai nada. Non hai nada. Sí. Para un pleno destas características que eu considero que sí, debería salir en YouTube, debería estar publicado e debería salir como Dios manda, porque isto é unha trasnallada, Perdonade que lo diga así, pero... Para un pleno destas características o máis normal é estar presente. Bueno, os que estamos Bueno, presentes... Isto... Oiche, o público de todo o Viveiro tamén ten dereito a verlo, en YouTube tampouco sale. Se queres, pues chamamos a todo o Viveiro que veña para que este presente. Xa salirá porque está grabado. Vale, perfecto. Vale, comezamos o pleno, sí? Aprobación dos orzamentos, plantilla de persoal. O proxecto de orzamento xerais para 2026 preséntase equilibrado cunha previsión no estado de gastos e ingresos de 15.328.747,46 euros. De novo plantexamos o reto estimulante e de ilusión de responder de xeito efectivo ás demandas e expectativas dos diversos sectores sociais de Viveiro, ofrecendo servizos públicos de máxima calidad e excelencia, co objetivo primordial de consolidar a nosa visión como eixe de recuperación económica e do desenvolvemento sostible, dando confianza aos entornos de dentro e fora. Trátase de construir un viveiro aínda máis atractivo, rebosante de vida, de oportunidades e dinamismo para todos os seus habitantes e cun profundo respeto polo medio ambiente, con mellores nas infraestructuras, maior seguridade para a ciudadanía, un compromiso firme coa igualdade e inclusión, a participación activa directa ou a través das asociacións e colectivos e uns servizos públicos robustos, eficientes e modernos. Estes servizos deben estar preparados para afrontar con éxito os grandes desafíos que nos agoche o futuro, despertando o orgullo e o sentimento de pertenza entre os viveirenses e permitindo, en definitiva, alcanzar todos os obxectivos estratégicos planeados con total responsabilidade, determinación inquebrantable e unha ambición realista, pero audaz, temos en Viveiro, dende dentro e dende fora, todos con ánimos e apoio de campo. Para materializar esta visión resulta indispensable contar con un instrumento como o orzamento, que se vixe como principal documento de xestión, expresado en termos precisos económicos e financeiros. Neste orzamento plasmanse as decisións políticas con trascendencia económica directa que son o camiño para lograr os obxectivos programados de maneira ordenada e efectiva. Ademais, funciona como unha ferramenta de referencia indispensable para o seguimento continuo e riguroso da xestión óptima dos recursos públicos, garantindo transparencia e rendición de contas en todo momento. Esta asignación dos recursos municipais ás diferentes políticas públicas, programas específicos, actuacións concretas, proxectos e conceptos de gasto responde a unha lógica clara de priorización orientada fundamentalmente á obtención de resultados tangibles e medibles. O orzamento do Concello de Viveiro para 2026 aporta de maneira prioritaria polas políticas sociais, mantendo partidas orzamentales importantes e crecentes dedicadas a sufragar estes gastos esenciais, sendo escoitar, por suposto, outras demandas grave da cidade como a limpeza viaria urbana e a prestación de servicios. Por outra banda, o altísimo nivel de endeudamento do Concello dificulta notoriamente a configuración deste documento orzamental. O orzamento xeral do Concello comprende a información integrada completa e sistematizada de todas as magnitudes e aplicacións orzamentarias. Asimismo, o gasto social de xeito prioritario e a protección de apoio de que máis o necesitan momentos de vulnerabilidade, de apoio firme e estratégico á actividade económica local,
co objetivo de converternos en referentes indiscutibles en emprendemento innovador, ocupación de calidade estable, fomentando o asentamento de novas empresas, o fortalecamento das existentes e a diversificación industrial. O dereito universal a vivienda digna, impulso de a rehabilitación. Aporta esta alcaldía decidida un modelo de vida equilibrado e apoiado na amplitude de recursos e potencialidades do noso excepcional patrimonio natural, artístico, histórico e paisaxístico local. É por iso que plantexamos a proposta de acordo é a seguinte: aprobación inicial do orzamento xeral e consolidado, que ascende a 5.328.747,46 euros en ingresos e gastos para o exercicio 2026. Cumpre o principio de estabilidade orzamentaria. Este está integrado polo do propio Concello, que ascende a 15.117.747,46 euros en ingresos e gastos. E as previsións dos estados contables do 26 da conta de perdas e ganancias na empresa Aparcamientos A Mariña SL, que ascende a 211.000 euros en ingresos e gastos. Segundo, aprobar as bases de execución do orzamento e o anexo de relación de subvencións nominativas. Terceiro, aprobar a plantilla de persoal comprensiva dos postos de traballo debidamente clasificados, reservados a persoal funcionario e persoal laboral e o anexo de persoal do orzamento. Ditas retribucións aleforanse ao disposto na Lei do Orzamento Xeral do Estado para o 2026. Cuarto, aprobar a masa salarial do persoal laboral do Concello, ascendente a 2.013.619,27 euros, e da empresa Aparcamentos A Mariña, 141.000. Quinto, dación de conta do anexo de investimentos para o 2026. Sexto, manter as modificacións orzamentarias que se efectúen no orzamento prorrogado desde o caso agás que estean previstas no orzamento. Sétimo, expoñer ao público o acordo de aprobación inicial previa inserción do anuncio no BOP nos termos regulados no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. Oitavo, remitir información do expediente recaída a aprobación definitiva ás administracións do Estado e Comunidade Autónoma nos termos establecidos no artigo 169.4 do Real Decreto 2/2004 e o artigo 15.3 de 1 de outubro. Antes de comenzar, non sei, Suso, pedías, non? Modificación dos tempos, que en 10 minutos, por mí non hai ningún problema, se queres votamos. Votos a favor? Partido Socialista? Boa tarde a todos e a todas. Desde o Grupo Municipal Socialista queremos comenzar esta intervención facendo referencia non só ao contido dos orzamentos que hoxe nos traen ao pleno, senón tamén ás formas, que neste caso son tan relevantes como o fondo. Hoxe estamos a celebrar o pleno máis importante do ano, como se suele decir, o pleno no que se decide como se van xestionar os recursos públicos de Viveiro durante o ano 2026. E con todo, este pleno celebrase na sala de xuntas do Concello, un espacio no que case que non collemos nin a corporación municipal, tanto máis a veciñanza que puidese querer asistir. Aquí hai seis veciños e veciñas presentes, pero se fora 15 ou 20 xa non entrarían. Cual camarote dos hermanos Marx. Non houve moita publicidade suficiente na práctica, impídese que os veciños e veciñas de Viveiro poden asistir ao pleno que debería ser público, aberto e transparente. Isto, desde logo, non é unha boa maneira de comenzar. E máis, cando falamos dos orzamentos que, compre lembrado, xa van estar prorrogados. Por lo tanto, non estamos ante ninguna situación excepcional nin límite. Se este pleno se celebrase uns días máis tarde, nos primeiros días de xaneiro, non pasaría absolutamente nada, porque o Concello seguiría funcionando exactamente igual. Por iso pedimos ao equipo de goberno que non confundamos a cidadanía que non evitar urxente. E dicímolo con máis razón cando o primeiro punto da orde do día foi precisamente a declaración de urxente. Unha urxencia que este grupo municipal non comparte nin entende, porque non se justifica. A sensación que temos é que as presas non responden a unha necesidade real, senón a unha decisión política xa tomada. Porque todos sabemos que estes orzamentos xa están pactados de antemano. Neste caso, entendemos que co profesor Viveiro, o mesmo grupo que apoiou a moción de censura no mes de marzo. O que tamén mantén hoxe o Partido Popular no goberno municipal. Así, a realización deste pleno convértese nun mero trámite, nunha formalidade, cando debería ser un espacio real de debate, diálogo e exemplos.
Onte, día 28 de decembro, día dos Santos Inocentes, atopámonos cunha amplia páxina dedicada ao suposto balance da xestión do Concello de Viveiro. Xa o titular era ben elocuente. Nestes 9 meses de goberno, Viveiro deixou atrás a parálise. É a verdade, señora alcaldesa, é a verdade, señora alcaldesa, aquí non sabemos moi ben de que parálise está a falar. Porque se algo queda claro, cando se analiza con o balance, é que a práctica totalidade das obras e actuacións que enumera o goberno municipal, non todas, casi todas, xa estaban previstas, licitadas ou en fase avanzada da organización polo anterior goberno bipartido, con execución programada para o ano 2025. Nunha frase, este 2025 viviron de rentas. É dicir, non inventaron a pólvora, non descubriron a América. Limitáronse, e como é lógico, a executar actuacións que xa estaban orçamentadas, planificadas e concluídas. É certo que levaron a cabo algunhas actuacións propias, como non pode ser de outro xeito cando se goberna. A remodelación do campo de Cantarrana, o saneamento do camiño centeleiro, os bailes para persoas adultas, que nos parece unha iniciativa moi positiva. Agora ben, tamén convén lembrar que as actividades para persoas adultas non son ninguna novedade, porque xa se puxeron en marcha no pasado, por exemplo, no pabellón Antonio Tarrío, cando o Concello podía dispoñer dese espacio con normalidade. Até que, curiosamente, cando quen hoxe preside o Concello era a delegada provincial de Educación da Xunta de Galicia, se quixo asinar un convenio que acabou provocando fortes limitacións nos usos dos pabellóns municipais de Viveiro dependentes da Consellería de Educación. Así tamén, o anuncio nestas datas dun novo trazado da variante Viveiro, antes Bac, logo a ponte sobre a ría, dende Cereiro a Concha de Covas, é convertida agora nunha estrada convencional, cunha rebaixa de ni máis ni menos de 190 millóns de euros no anterior orçamento, do anterior trazado, e que estaba defectido xa no pexón. Pero iso, efectivamente, sería de outro debate. O que chama a atención é que neste balance se presenta como xestión propia un listado de obras que xa viñan agardadas, algo mesmo con proxecto aprobado, financiamento previsto e calendario definido. E, sinceramente, iso non é acabar cunha parálise, iso é continuar co previsto, xa existente, aínda que agora se queira vender como un cambio radical. Tamén resulta curioso ver como agora, que está no goberno municipal, se destaca, se pon en valor o Belén de Viveiro ante o Berce, destacando o seu atractivo e a súa capacidade de traer visitantes. Durante cantos anos desde a oposición, o único que fixeron foi criticar sistemáticamente esa iniciativa. Agora, claro, ven os touros desde outro ángulo. Agora a realidade é distinta. Agora resulta que aquilo que antes non valía, así que vale. Este é o resumen, isto resume moi ben o balance destes 9 meses. Moita propaganda, pouco novo, moito mérito apropiado, poucas ideas propias e ningunha parálise que combatir, porque Viveiro xa estaba en marcha. Entrando nos contidos dos orzamentos, temos que dicir con claridade que non son ambiciosos nin transformadores. Son o mesmo formato que os que vostedes criticaban cando estaban na oposición, cualificados de insuficientes, sin investimentos e sin proxecto de futuro. Agora non hai disculpas, son os seus orzamentos ao 100%. Pois ben, agora que gobernan presentan exactamente aquilo que criticaban. Primeiramente, agradecer ao personal técnico dos departamentos de intervención, tesorería, personal e secretaría todos os esforzos para a confección deste orzamento, lógicamente, co pico de goberno. En canto ao capítulo de personal, a plantilla é a mesma que cando rematou o proceso de estabilización. No plano numérico, o orzamento apenas medra un 0,79%. Redúcense gastos correntes no capital, no capítulo de bens e servicios, pero tamén baixan ingresos por taxas e presos públicos que caen un 10%. E isto, sinceramente, non se entende moi ben. Se ingresa menos e se gasta menos, onde está o proxecto? Onde está a ambición? Onde está a mellora dos servicios? Ingresos. Entrando xa con algo máis detalle no capítulo de ingresos e comparando co orzamento de 2025, observamos varias cuestións significativas. No capítulo de impostos directos, os ingresos aumentan 25.894,87 euros. Nos indirectos, o incremento é maior, 67.042,90. Porén, onde se produce unha baixada moi relevante no capítulo de tasas de precios públicos, que disminúen 287.970, caen o 10% como citado. Unha cifra moi significativa. Dentro deste capítulo destacan baixadas concretas. O uso da piscina municipal, que reduce a súa previsión de ingresos en casi 60.000 euros. As licencias ou células de primeira ocupación que baixan ao redor de 30.000. A taxa por utilización privativa de suministración e servicios por parte de empresas que disminuye 20.000. É dicir, reduce ingresos propios no momento no que teóricamente
se fala de mellora da xestión e do control económico. Outro dato que chama poderosamente a atención é a baixada na previsión de recaudación de multas, que pasa de 223.500 euros no orzamento do 25 a só 80.000 en 2026, unha disminución ni máis ni menos que de 143.500 euros. Unha caída moi significativa que tamén merece unha explicación. Pola contra, no capítulo de transferencias correntes procedentes fundamentais dos impostos do Estado, da Comunidade Autónoma e das subvencións da Diputación, prodúcese un incremento de 313.887,90. Isto confirma algo que xa vemos dicindo sempre. O Concello depende cada vez máis das transferencias de outras administracións, mentres minguan os ingresos propios. En gastos. No que respecta ao capítulo de gastos, os gastos de persoal aumentan en 172.944,82, incrementado que se justifica fundamentalmente polas actualizacións do IPC. Incluíse tamén un fondo de contingencia de 254.000 destinado a facer fronte aos atrasos salariais correspondentes ao ano 25, que decidiron aboar en 3 anualidades, no 26, no 27 e no 28. Non todos os sindicatos estaban de acordo, ao final, como non é vinculante, pois o equipo de goberno tomou esa decisión de repartir en 3 anos. No capítulo de gastos correntes e bens servicios, produce unha baixada duns 268.000 euros, algo que chama bastante atención. Especialmente relevante é a reducción na partida de enerxía eléctrica, que baixa en uns 89.000, pasando de 816.000 a 727. Unha previsión que resulta cando menos optimista, tendo en conta a evolución dos custos enerxéticos. En actividades culturais e deportivas a partida tamén se reduce en alrededor de 33.000 euros, quedando en torno a 151.000, o que contrasta co discurso de apoio á cultura e ao deporte. No capítulo de subvencións nominativas, destínase 245.700 euros, mantendo unha cifra semellante á do exercicio anterior, un pouco, efectivamente, de incremento. Outros capítulos manténse prácticamente sen cambios. O arrendamento de alugueiros baixa apenas uns 4.000 euros, a amortización do préstamo manténse exactamente na mesma cuantía que o ano 2025, 557.000. En resumo, o orzamento dos ingresos e gastos para o exercicio 2026 ascende ao total de 15.117.747,46 máis 211.000 de aparcamentos ao marítimo. Unha estrutura moi similar á de 2025, con poucos cargos reais e sin impulso claro nin investimento en políticas públicas transformadoras. Se falamos de ambición, o primeiro sería defender a Viveiro diante da Xunta de Galicia, algo que non se está facendo. Só pedir subvencións. A Xunta podría asumir custos que hoxe caen injustamente sobre os concellos. Nunca se viu a representantes do Partido Popular exixir, en xeral, pero a modo de exemplo para o noso concello, exemplo o SAT, o Servicio de Axuda ao Fogar, 700.000 euros. Remata a frase isto. Ao ano, polo concello, onde van as 6.000 horas que pedían vostedes que se ampliaran para poder cubrir a reclamación? Mantenimento dos colegios, 400.000. Sogam, novos abrazos, 600.000 euros, coa connivencia da Xunta. Falamos de máis de 1.700.000 euros anuais. Gracias. Yo que nacionalista gallego. Ben. Nós vai por diante que, bueno, pues a nivel técnico, desde o bloque sí que recoñecemos o esforzo do persoal do Concello, os orzamentos do 2026 en tempo e forma, que foi tal e como pedimos. Mas, bueno, pues a nivel político sí que lamentamos que o Partido Popular pues, presente os orzamentos dos incumprimentos, da falta de proxectos, da exclusión e da ausencia total de xestión. Estes orzamentos non recollen para nada o prometido polo Partido Popular a cambio de gobernar. Nin rastro de consignación para o abastecemento e saneamento, a reforma da Praza de Abastos ou para a captación de empresas. Non están tampouco nestes orzamentos os máis de 370.000 euros prometidos para o conservatorio. Unha partida clave que permitiría, por exemplo, pagarlle ao personal o 50% dos atrasos no ano 2026, tal como pedían, en vez do 25%. E con iso, aínda quedarían fondos, por exemplo, para a reforma da Praza de Abastos. O BNG, para este proxecto, tiña previsto 50.000 euros no 2025 e 20.000 e pico para o 2026, que xunto coa financiación de outros 3 organismos
teríamos a praza reformada a finais deste ano. E non é tan só que o Partido Popular bloquear este proxecto do BNG, é que non comenzaron nin a reformar a praza, nin saben aínda como conseguir a financiación. Presentan uns orzamentos por outra banda, tamén sen proxectos propios definidos, sen convenios asinados e sen planificación nin folla de ruta. As únicas inversións que figuran son herdanza do goberno anterior, como, por exemplo, o saneamento das cenes. Presentan uns orzamentos iso, sin nada, sin proxecto, pero ata o punto de que nin siquiera saben en que van investir, por exemplo, o Fondo de Compensación Ambiental. Despois o que pretenden é pedir cartos tamén a outras administracións, e saben en todos os lados, fomos pedir á Diputación, fomos pedir á Vicepresidencia, e non levan nin un só proxecto firme para poñer sobre a mesa. Nada, o que estamos vendo é un goberno que o que está facendo é improvisando, dando tumbos e fiando únicamente todo á propaganda. Propaganda e propaganda do Partido Popular. Volve traer tamén subvencións, por esta vez, a dedo e ademais con exclusión do tecido asociativo, porque ademais preguntouse, vaise consignar para todas as entidades? Dixósenos que sí. Pero non, de novo, consignan subvencións nominativas cando tiveron tempo máis que suficiente para elaborar unhas bases por concorrencia competitiva que garantan o acceso e igualdade de oportunidades para todas as asociacións. Que provocou isto? Bueno, pois que temos asociacións que volven a quedar fora. E ademais volvemos a ter cantidades asignadas baixo criterios pois que só coñece o Partido Popular. E o máis grave de todo isto é que, ademais, as que deixan fora son as entidades das que máis dinamizan o Concello durante todo o ano, que teñen unha programación para todo o ano, pero sí que se acordan delas, por exemplo, para promocionalas nas redes sociais e para promocionar esas actividades como propia programación propia do Concello de Viveiro. Para iso sí que se acordan delas. E, bueno, mentres faltan cartos para o verdadeiramente importante, pois tamén vemos que se malgastan os poucos recursos disponibles. Un exemplo claro, comentámoslo hai poucos días, que é pagar 2 veces pola auditoría dos servizos enerxéticos cando xa existía unha realizada polo BNG. Todo isto responde únicamente ao interese de entregar cartos públicos a un empresario afín ao Partido Popular por un traballo que nin sequera chegou a facer. Estaba feito. Foron os traballadores de Energal que estiveron punto por punto de luz facendo auditoría, anunciáronse cortes de luz. Esta empresa non fixo absolutamente nada. Nadita. Colleu o traballo que fixo Energal e volveu a presentar. Págase 2 veces polo mesmo traballo. Por un traballo que non se fixo. Isto trátase dun uso profundamente irresponsable dos recursos de todas e todos. Un feito cando menos reprobable que require explicacións e asunción de responsabilidades por parte do Partido Popular. E xa rematando, nos últimos orzamentos demos o beneficio da dúbida. Levaban pouco tempo no goberno, dixemos que, que podíamos empatizar e estivémonos. E que fixo o Partido Popular? Pois o que fai, propaganda, saiu en todos os medios e en todos os lados, faltando a verdade, como sempre, dicindo que os orzamentos foron aprobados por unanimidade. E xa daquela advertimos tamén que non teríamos a mesma empatía e que seríamos moito máis estritas para os do 2026. E resumindo, estamos ante uns orzamentos que non cumpren os compromisos adquiridos, que non presentan proxecto político ningún, que reparten subvencións a dedo, excluindo, ademais, a entidades e que malgastan fondos públicos, polo que o BNG imos votar en contra. Ben, boas tardes a todas e todos. En primeiro lugar, agradecer os traballadores técnicos para poder presentar estes orzamentos no ano 2016, porque os segundos que se presentan na mesma anualidade, cousa rara, para que eu non recordo, pero non creo non recordar que os concellos presentaron todos os orzamentos na mesma anualidade. Nos pedimos nos orzamentos das cuestións, non é que todos os grupos e asociacións recibiran axuda, eu creo que están todos, por lo menos os que solicitaron, se falta algún, os menos
nosotros pasando os listados que nos enviaron, entendíamos que estaban todos os que solicitaron, se solicitaron, iso é outra cuestión que habería que mirar, e, pois, se non haberá que corregir, como en outras ocasións, que houve algún club que quedou fora, e pois, se fixo unha modificación extraordinaria, que tampouco pasa nada, pero prácticamente creo que debe estar, se non está no 100%, e comentou Illa, pues, estará ao 98% das asociacións, cas cuantías que poden ser. E nós pediramos nun dos plenos anteriores a reparación do paseo de fachada, porque dentro do pouco dinheiro que hai para inversións nos parecía que era unha cuestión moi importante, porque estaba así deteriorado, así que é certo que vai. O que vexo que no capítulo de inversións, aquí falamos de... Bueno, estes orzamentos eu parto da base de que son prácticamente, ou son similares aos de todos os anos anteriores. Non hai grandes modificacións, que é unha realidade. Viveiro ten gasta o 47% do seu orzamento en persoal, case o 50%. Eso ven dun RPT que aprobaron o Partido Popular e o Partido Socialista, e agora estamos así nesta coyuntura, non? Quer dizer, bueno, subiron os salarios de todo o mundo, e agora estamos na situación que estamos. Gastos un 47%. A maiores hai 600 mil euros de débeda, seguimos con lastre dos conservatorios, que están nos 1.300.000 euros. Bueno, a preocupación diría que os compromisos que hai, como están un convenio de cultura para asumir o da Junta de Galicia, para asumir parte do conservatorio, entendemos que no 26 o acordo é que vai haber outro convenio que non está metido neste orzamento, pero se meterá no caso que cumpra a súa palabra a Xunta de Galicia, que foi quen o dixo. Os presupostos máis ou menos están en tempo e forma, entendemos que se mantén, ou non, manténse puramente o gasto social, que é unha das preocupacións máis importantes que creo que temos todos que estamos nesta mesa, e desde o punto de vista vamos votar a favor. Bueno, un pouco incómodo que se este falando de clase. Eu pido un pouco de... porque a todos os plenos igual é un pouco insoportable eso. Eu na tua interacción estuve encarado. Entendes? Que soy difícil, Sí, porque sempre escoito por detrás cada vez que estou falando eu creo que son educado, creo que somos maiorcinos para ser educados uns cos outros. Cada un pode votar o que yo veña en gana e considero mellor oportuno, me parece. Ben, nos decía que nos íbamos a votar a favor, non máis, porque iso está solamente por O Grupo Popular? Bueno, antes de empezar a intervención, permitidme que recordemos neste pleno a figura de don Isidro Fernández, asturiano de nacimiento, causillero de varias adopción, que nos dejó la semana pasada, un bo e generoso fundador e impulsor e alma mater de Cruz y Cristo. Simplemente recordar a figura de Isidro, creo que ya lo merece. Bien, entrando en materia de lo que es el presupuesto, tenemos un segundo presupuesto en 9 meses. Claro, yo entiendo que para ti esto te suponga algo totalmente anormal y que es justificada la urgencia. Nosotros nos comprometimos como grupos de la oposición, o vosotros parece desigual presentar los presupuestos todos los años. De hecho, en vuestro histórico de presupuestos, que este lo repaso, pues si lo olvidaste, en el año 2008 al 12 prorrogados, 14, 15, 16 y 17 en el segundo semestre de cada uno de los años, el 18 segundo trimestre de ese año, del 19, 19 final del ejercicio en noviembre, el 20 en junio, el 21 en el segundo trimestre, el 22 en junio, el 23, el 21 de diciembre del 23 y el del 24, bueno, como lo recordamos ahora, ¿no? Fue también en julio del 24. Entonces es normal, julio del 25, perdón. Entonces es normal que no le des importancia porque para ti, por lo que se puede ver y para tu grupo, no tiene ninguna importancia en este asunto. En cuanto a los ingresos, decirte que si te choca el tema de que los ingresos no aumenten en la proporción de los presupuestos que se venían trayendo, te diré que también es con vistas a una gestión más realista de las cuotas del Concello. Los ingresos que dependen del Concello, como puedan los ejemplos que has puesto de las multas o los ingresos por licencias o los ingresos por... no me acuerdo cuáles son los ejemplos que he puesto, es igual, se han hecho en base a los ingresos reales que hemos tenido este año. Por eso de ahí esas diferencias. Los ingresos anteriores, sí que con presupuesto supervisado por la directora Marta, y se había hecho aquella estimación que al final no se cumplió y creemos necesario ajustar los ingresos reales a las previsiones reales que tenemos para que luego no se produzcan aquellos desfases presupuestarios que quedan arrastrando y que provocan la situación económica que nos vemos ahora, a que nos vemos envueltos, y que condicionan la elaboración del propio presupuesto
porque se vienen arrastrando esos déficits de dos ejercicios consecutivos. También comentarte que en tema de la negociación con los sindicatos, claro, es normal que vosotros, tanto dos grupos que mencionan este asunto, tanto el PSOE como el Bloque, la actualización salarial de los funcionarios es un acuerdo que se hizo el gobierno de España, de los Sánchez, con los sindicatos. Era un acuerdo, una negociación colectiva entre ellos dos, sin tener ningún otro elemento negociador, y llegan a una conclusión que hay que subir los salarios. Y obligan a los concellos a asumir unos incrementos salariales, pero no tenemos ningún mecanismo para financiarnos y poder acometer el 100% de las subidas de golpe en el primer año. Yo, en la mesa, le trasladé a los sindicatos que estaría encantado de poder hacerlo, pero tenemos que hacer una gestión realista y responsable de los recursos públicos. El Concello de Viveiro no se puede permitir, bien comentó Suso, que hay un fondo se dotó un fondo para acometer lo que ya impepinablemente había que subir, que asciende a 254.344 euros, que para nosotros es una partida muy relevante. Eso teniendo en cuenta que hemos incluido una tercera parte de lo que podíamos posponer en atención a cómo se hizo la negociación colectiva. Y se explicó en la mesa. En la mesa estaban los sindicatos, no les importó nada de esto, se les explicó, a ellos les era igual, la respuesta de uno de ellos fue: eu cobro el fin de mes, o resto que se paga. Pero aquí estamos para gestionar recursos públicos, para cumplir con las obligaciones que entre todos nos comprometemos y para que no surjan después situaciones que nadie quiere, ¿no? como ese incumplimiento incluso del pago de las normas. En el tema, contestando a ese, al tema de ese que comentaba Miriam, he de decirte que... Iria, perdón. Sí, se me fue Miriam, porque seguramente Miriam se informó con mucho detalle de todo lo que atañe a este asunto. Seguramente tú seas muy conocedora de todo el ese de los plegos que hizo Energal. Por ejemplo, el tema de los puntos de luz, podrías decir si os yo o no, o, por ejemplo, también seguro que me podrías decir, porque tendrás gran conocimiento, cuántos se autoimpusieron ellos como remuneración para llevar a cabo la supervisión de las acciones. Me imagino que también estás al corriente de eso. Aparte de eso, no está bien decir una salta de mentiras como que se da el contrato a empresa porque es del PP. Eso es una mentira. A ver, no es una casuística que también, apoyando tu casuística de forma de pensar y plantear los temas, podríamos decir que Energal es una empresa del bloque porque el técnico que firma los pliegos de Energal es concejal electo en Ayuntamiento de Carballo. Yo no dije eso, lo dices tú, porque haces ese paralelismo. Yo creo que todo el mundo tiene derecho a ganarse su pan. Estás hablando de una persona que militó en el PP, que yo me enteré después, no cuando encontramos esa empresa, militó en el PP hace años, ahora no forma parte de ningún cargo público del PP, no sé dónde milita, porque no le pregunta a nadie. Cuando cualquier persona que viene al Concello a hablarme de cualquier cosa, servicio o cualquier historia que quiere contratar con el Concello, jamás le pregunto su afiliación política. Creo que es educación, para preguntar a la gente qué partido milita. Cada uno, estamos en un país democrático, cada uno milita en donde le parece. Eso es una mentira que tú dices y que haces mucho daño, porque aquí estamos, todos tenemos familia, esto es política local. Hay gente que tiene grandes pretensiones de ser profesional de la política, pero no valen solo con las ganas. Aparte de las ganas, hay que tener capacidades para llegar a un listón tan alto como para vivir de la política, que no es fácil. Pero yo no estoy dispuesto ni a menoscabar a mis compañeros, ni a decir cosas sin fundamento. Otros, lo que se ve, sí. Lo de pagar 2 veces por lo mismo, lo puedes hacer de muchas maneras. Sí, con otro planteamiento que no es el que traía Energal, conseguimos un ahorro significativo a lo largo de la vida del contrato, conseguimos más inversiones, pues para mí no es malgastar el dinero público. Para ti, seguramente sí, tienes un planteamiento como más de ideología, a lo mejor, y no ves a largo plazo, te centras en el corto plazo, entonces este año gastamos más, sí, gastamos más. A largo plazo vamos a ahorrar y vamos a conseguir un beneficio muy importante para Viveiro, y yo lo veo así. Es una forma que yo lo veo de otra manera distinta a lo que lo ves tú. El tema de, bueno, en tu intervención has demostrado un total desconocimiento de cómo se funciona un presupuesto, ¿vale? Porque tú no puedes incluir convenios si no están firmados. O sea, nosotros podemos políticamente incorporarlos a través de modificaciones presupuestarias en el momento que se firmen esos convenios, tal como se hizo en el presupuesto 25, que a posterior
se firmaron los convenios y se introdujeron mediante modificaciones presupuestarias. Igual que la inversión de la Plaza de Abastos, que aunque no esté reflejada aquí, es que no sé si lo sabes, pero me parece que no está convocada aún la subvención en base a la cual el bloque, que me parece bien, que nosotros también lo vamos a hacer, vamos a solicitar la subvención, después nos la tendrá que conceder y los recursos que hay que poner como recursos propios. ¿Vale? Hay varias vías para poder hacerlo así. Tema que se comentó con algún grupo que me trasladó esa inquietud y se explicó las posibilidades que barajamos, como puede ser financiación externa, otro tipo de ayudas. Comentar también una situación que nos hemos encontrado, porque os proxectos están sin facer, sí, os proxectos estaban sin facer cando chegamos. De feito, se tiveron que hacer proxectos de instalaciones municipales, están actuadas instalaciones municipales, como pode ser a piscina, el pabellón municipal, pistas, etcétera, etcétera, el campo de fútbol, y con esos proyectos se ha ido haciendo gestiones para ir acometiendo, o el saneamiento también, para ir acometiendo esas actuaciones poco a poco y seguiremos en esa línea. Al ritmo que los técnicos también nos provean de esos estudios, de esas memorias o de esos proyectos para poder llevarlos a cabo. Y siempre estamos a tiempo de hacer modificaciones presupuestarias para introducirlos en el presupuesto. Bueno, aparte ya de contestar a las preguntas, sí me gustaría también comentar, aparte de esto, que nosotros estos presupuestos los hemos hecho con la idea de gobernar para todos y para todas. Siempre buscamos el consenso y el diálogo. Y así, en base a eso, llamamos a todos los grupos para participar en la medida de lo posible de este consenso. Pues eso es complicado, porque la situación económica del Concello también es complicada, eso lo conocemos todos. Somos realistas, la situación financiera del Concello es la que es. Nosotros creemos que con una gestión más realista se puede ir mejorando y tenemos esperanzas puestas en la aprobación del PEXón, porque esto presentaría una nueva oportunidad para una fuente de ingresos propia que daría aire al Concello y nos daría la posibilidad de cometer cosas que no se puedan cometer, muy necesarias, pero por falta de recursos no podemos hacer. También me gustaría comentar el contexto interno en el que se han elaborado los presupuestos, que algunos ya habéis comentado también, estoy totalmente de acuerdo en agradecer el esfuerzo del conjunto del personal del Concello y la profesionalidad con la que han trabajado y que han sido fundamentales para sacar adelante este presupuesto. Gracias. Bueno, pues habíamos quedado en máis de 1.700.000 euros anuales entre o SAF, mantenimiento dos colegios en Sogama, que podía perfectamente facer a Xunta en todos os concellos, pero bueno, ao final, pues, de máis abaixo onde cae sempre máis o servicio. E xa que falamos de incumprimentos, no caso do conservatorio, con un custo de 1.200.000 euros, non aparece ninguna chega da Xunta, malia ser ensinanza reglada e un dos compromisos anunciados tras a moción de censura. O dato máis preocupante é o dos investimentos reais. O anexo queda reducido a 100.000 euros para todo o Viveiro. Isto non é un plan de investimentos, é unha denuncia. A palabra do concelleiro de Facenda, os novos investimentos non referidos no proxecto orzamental dependerán dos convenios que se poidan asinar coas administracións. E iso explica por que non aparece referido nos orzamentos nin tampouco o plan único da Diputación, que se vai aprobar mañá. Con lo cual, pois, xa terían o mellor que ter obras previstas, pero bueno, xa é cousa da culpa de goberno. Nós fixemos unha proposta en uns días, e para que teñan en conta, registrámola, e indicamos varias actuacións, como podía ser o asfalto, a limpeza das estradas de Xuntar a Xeixe no Álvaro Barcavilla, actuacións que ten escolhido, mellora das estradas do cruce da carretera de Guieiro que vai hacia a subida do Pombal, que quedou, por certo, moi ben, a reparación da rúa Lavanderas e Cereiro que se vai deteriorando, o arranxo dentro da rúa da fonte de Verxeles ata o Tanatorio, reparación integral da Corte do Golo de Quirós e Fiolado, que quedou unha das actuacións das calles que se foron arreglando no Viveiro,
o remate do asfaltado da Rúa Paraíso ou a continuación das aceras entre Xunqueira e Guadalajara. En canto a subvencións nominativas, a Cruz e asociacións é certo que se mantiveron as existentes no ano 25, e tamén queremos recoñecer que na reunión mantida co concelleiro e co concelleiro de Economía de Facenda e coa concelleira de Cultura se nos indicou que se incrementaría lixeiramente a partida para atender aqueles colectivos que non recibiron subvencións en 2025. Agradecer que se dera este paso, pero siga habendo discriminacións claras. O Club de Atletismo de Gobarros síntase ninguneado de novo, según nos din, único club de Viveiro federado que aparece na Federación Galega de Atletismo, con 37 licencias, 22 rapaces e rapazas e 15 persoas adultas, participando en un innumerable de citas deportivas coa presencia en competicións provinciais, autonómicas e estatais. Recibe os mesmos 500 euros que o ano pasado, inferiores a entidades con similar actividade, e isto entendemos que non é equilibrado. No referente ás axudas ás comisións de festas, tamén queremos recoñecer que se deu un primeiro paso, recuperar algo que ata 2023 o goberno do Partido Socialista sempre apoiou, algo que xa solicitábamos nas nosas propostas aos orzamentos do 2026. Toda a axuda é positiva, e iso hai que decir. Agora ben, tamén hai que ser realistas, 500 euros hoxe en día suponen prácticamente nada para unha comisión de festas, e no caso das parroquias máis pobladas como Covas do Celeiro 2000 sigue sendo claramente insuficientes. Todo ben, todo ten un comenzo, certo? E iso agradecese, pero quedáronse ao noso modo de ver bastante. Tamén programas e eventos consolidados como Superarte para a integración de persoas con capacidades diferentes ou as xornadas de Historia e Arqueoloxía Marítima que para o ano 2026 chegan a súa 10ª edición, de novo quedan fora do orzamento. Para as festas de Viveiro tan só consignan 60.000 euros. Todos sabemos que non chega ni de broma. Supeditada tamén a concreción de subvencións tal cual nos indicaron. No pleno do mes de setembro, a pregunta deste grupo municipal, a señora alcaldesa informou sobre o custo das festas do 2025, indicando que 48.134 foron pagados directamente polo Concello e 66.354 foron achegados a través dun convenio coa Comisión das Festas. É dicir, segundo a resposta, o custo total asumido con fondos públicos municipais sería de 114.488. Pois ben, tras revisar con detalle as actas das xuntas de goberno, actas máis recentes celebradas nas últimas semanas, temos que dicir con toda claridade que esos datos non son correctos. Segundo consta oficialmente nas actas das xuntas de goberno, o Concello de Viveiro pagou directamente 28 facturas por un importe de total de 129.252,99. Unha cifra moi afastada da que se nos trasladou ese pleno. Por lo tanto, houve un erro evidente nos datos facilitados ou estamos ante unha información incompleta e que en calquera caso a veciñanza merece unha explicación clara, pedimos unha rectificación formal. E para ir rematando, frente ao discurso de maior control, só mellor funcionamiento, as actas recollen 32 facturas en consignación presupuestaria do mes de maio e con reparo de intervención por importe de 23.760,42. A realidade da xestión é máis complexa que o discurso. Desde fora todo se ve moi ben, desde dentro a realidade é outra, porque os números están nas actas, as facturas están registradas e os datos, señora alcaldesa, son os facturas que, como é lógico, tiveron que ser levantados distos reparos porque os servizos e suministros efectivamente se prestaron, xa remato. E cando isto ocurre, o Concello non ten outra opción que responder ao seu pagamento. Por iso resulta cando menos curioso que durante moitos anos criticou estas mesmas cuestións agora incurran nas mesmas prácticas, demostrando que a realidade da xestión é bastante máis teimuda que os discursos. E por coherencia, por rigor e por responsabilidade non podemos apoiar estes orzamentos. Gracias. Gracias. Ben, antes comentábase que, bueno, que si algunha entidade quedou fora, que logo que se pode volver a incluir facendo algunha modificación orzamentaria. A ver, aquí o que sorprende é que de novo volven vir uns orzamentos sen informar absolutamente ás entidades de que este tema se está a tratar aquí. Hai unha entidade en concreto, porque además, cando vimos o listado, o primeiro que fixemos evidentemente foi chamar. Unha en concreto que xa quedou fora antes, que chamou e que se volveu a poñer en contacto agora, e o que se lle dixo foi que se daban as que xa se lle deran antes. Ese é o gran criterio do Partido Popular, e entón, como antes xa nunca levara, pois entonces que quedaba fora. Que xa pa o ano, a ver si tal, a ver que tal, se había unhas bases de concurrencia.
a ver que pasa. Pero, bueno, que non hai vontade de incluílas, de facer modificacións orzamentarias, porque senón xa se podía ter feito. Respecto á empresa de servizos enerxéticos, pois ao mellor non tiña que ter dito o ano dun empresario afín ao PP, ao mellor o tiño que explicar de outra maneira. Ao mellor o que teño que decir é que o Bloque no seu momento solicitou ata 5 ofertas económicas e de aí contratou a Energal. Energal, unha empresa que ten unha experiencia consolidada en servizos enerxéticos. E resulta que esta empresa que está contratada agora, primeiro, non ten nada de experiencia en servizos enerxéticos e ademais dicen, ten en turismo, ten en residencias da terceira edad, pero non ten nin idea de servizos enerxéticos. E resulta que ademais, esta persoa, este empresario, foi un alto cargo en Agadir, do que foi expulsado pola Xunta, pola propia Xunta, porque foi investigado por malversación na concesión de subvencións. E o Partido Popular non pideu ata 5 ofertas económicas, pideu unha a ese señor. Perdón. E respecto que non sei como se fan os orzamentos porque non hai convenios incluídos, é que o que estou criticando é que non hai convenios incluídos, a norma que non sirve que se vai a incluir mañá ou pasado ou tal, que hai que tener fe. Sí. Hai que tener, aquí sempre hai que ter fe. Non, é que xa tiñan que ir incluídos aquí, porque vostedes levan 9 meses no goberno e fixaron unhas promesas que teñen que cumplir. Nós o que dicimos aquí Viveiro, o que merece é planificación, seriedade, sobre todo respecto polo diñeiro público. E o Partido Popular ata agora non ofreceu nada disso. Nada máis. Oliveira, Non. nada máis. Vale, desculpa. Que se utiliza al revés. Bueno, luego, listo. Dime. Voy a decir en parte, nada más. En cuanto al Partido Socialista, Iglesias habló, sobre todo en su primera intervención, de todo, menos de los presupuestos. Habló de la entrevista de la señora alcaldesa, habló de los santos inocentes, claro, ya sabemos quiénes son los inocentes y quiénes son los culpables. Ahora ya sabemos quiénes son los culpables de toda esta situación que estamos padeciendo ahora y que hemos heredado. Habló de la variante, que si antes era, que si antes querían, resulta que cuando lo había dinero y había de todo, resulta que no la quisieron, ahora resulta que luego la quisieron incluir, ahora que proponen otra alternativa tampoco les gusta. El caso es decir que no. Ustedes e os do non, os dous. Antes non valían as cosas, ahora valen. Viveiro ya estaba en marcha, antes de que ustedes hubieran llegado incluso a gobernar. Existía Viveiro, existía la iglesia de Santa María, no lo han hecho ustedes, y la iglesia de San Francisco, y la puerta de Carlos V, y las calles, todo estaba hecho. Es que desgraciadamente, todo lo que estaba hecho a día de hoy, lo que está hecho, no lo han hecho ustedes, ni el Bloque Nacionalista de aquí. Lo hicieron los anteriores gobiernos del Partido Popular. Y ustedes se han encargado, ustedes conjuntamente, de deteriorarlos, abandonarlos, y por eso estamos ahora mismo exactamente en el punto en el que estamos. Que tenemos todo el patrimonio abandonado y las arcas municipales las tenemos vacías, no, lo siguiente. Eso es lo que le pasa a Viveiro. Todo lo que le falta en los presupuestos, pues yo estoy esperando por la Diputación. Yo estoy esperando por ese 1 millón de euros maravilloso que vino a prometer el presidente de la Diputación. Bueno, ahora no es presidente de la Diputación, ahora tiene otros menesteres, pero ¿dónde está ese 1 millón de euros? La gran desgracia es que el otro día, cuando dijo que iba a dejar de serlo, pues digo, pues ya hemos perdido los vivariantes ese 1 millón de euros que nos había prometido. Entonces, ¿qué está pasando aquí? Suso, tú eres el que decías cada vez que venías a explicarnos los presupuestos, es que non hai nada que explicar, é que está todo encorsetado, é que está todo, esa era a palabra, está todo encorsetado, é que é o mismo, é a ABC, é que non hai onde tirar, é que non hai máis. E resulta que agora ten que haber máis. Non, agora hai menos porque hai que pagar todo o que se todo de pagar. Porque aínda hoxe, falamos de facturas, e falamos de facturas con reparo, aínda hoxe chegou a Candelaria. Os fuegos da Candelaria, 2 de febreiro, aínda chegou
Hoxe ao Concello, o 2 de febreiro, estaban vostedes. E non hai proposta de gasto. E hai que pagar. E tampouco houve que pagar a todas as subvencións, as asociacións deportivas que tivo que chegar este goberno do Partido Popular e pagar as subvencións que lles deixara desde pagar. Non o tivemos que pagar co orzamento do 2025 que aprobou o Partido Popular. 2 orzamentos en 9 meses, 2 aprobou o Partido Popular. Pero o primeiro tivemos que asumir todo o que vos deixastes de pagar. E falamos de subvencións. Todo o listado de subvencións, isto xa se falou no último pleno do Plan Estratégico de Subvencións, aquí non fixo un plan estratégico ninguén. Non, o Bloque fixo o Plan Estratégico de Subvencións. Non estuvo 2 anos gobernando, ou co-gobernando aquí co partido. Onde vai o Plan Estratégico de Subvencións do Bloque Nacionalista Galego? Donde vai o Plan Estratégico de Subvencións? Que criterio seguía o Bloque Nacionalista Galego para darlle as subvencións nominativas a todas as asociacións e clubes nos presupostos que tiveron a man? Onde están? Os criterios son os mismos criterios, exactamente os mismos criterios que aplicamos nós, que cando chegamos, collimos o listado e aprobamos o orzamento co listado que fixérades vos, conxuntamente. E agora seguro non che gusta. Falta chalú. Claro, falta chalú. Pero bueno, nós vamos metendo algunha, que hai algunha de máis. Neste orzamento xa vai algunha de máis. Vale? Entón, isto é o que vai pasar agora. Vamos introducir, na medida das nosas posibilidades, e incrementar a dotación a todas as asociacións, sobre todo que teñan fichas e federadas e que señan de Viveiro. Que señan de Viveiro. A mí non me vale ningún clube que veña con un montón de fichas de todo por aí adiante. Teñen que ser de Viveiro. Non se pode aumentar os clubes e as fichas con xente de fora. Eso é que se premia aquí, que señan de Viveiro. É ese, é verdade. Bueno, é que de verdade que fai falla terra botar en cara o Partido Popular cando está a pasar o que está a pasar. Pero por que fixestes vos con Energal o que fixestes? Quen era o que firmaba? Pero quen era o que firmaba? Como ben dixo Martí, pero quen era o que firmaba? A día de hoxe sigue sendo Concello. E nós non dixemos non. Simplemente cambiamos, mudamos, buscamos e valoramos e, efectivamente, buscamos máis de unha. E despois falamos tamén da Praza de Abastos. Praza de Abastos, coño, a ver, antes de que che toque a lotería hai que comprar o 10º. Primeiro haberá que esperar a que veña a subvención, e logo solicitada para a rehabilitación. E na Praza de Abastos, dende que chegamos nós, hai 2 postos xa creados na Praza de Abastos e abertos. E se está rexenerando a Praza de Abastos. E pediremos a subvención da Praza de Abastos. E pediremos a todas tantas administracións, hai Diputación, Xunta, e tamén o Estado, que ainda o Centro Cultural, e imos pedir para rehabilitar o patrimonio e buscar saídas para Viveiro. Eso non vos toca a menor. Ahora, vir a dar leccións, bueno, ainda estamos esperando, digo, polo Bloque Nacionalista Galego, a súa explicación polas facturas das limpezas de praias nos meses de outubro e novembro e dicembro, Porque ainda non se explicaron esas facturas. Falamos de facturas por reparo e falamos de facturas que non son reales. Falamos de conceptos inventados e falamos de números inventados. E por iso é que estamos a falar agora. Estamos falando de números reais, de conceptos reais. E por iso non son os orzamentos que nós quixéramos que foran. Pero que está claro que vai metido é o que ten que ir, o que existe a día de hoxe. Cando veñan convenios da Xunta, da Diputación ou do Ministerio, porque da Xunta van a vir. Ahora, das Diputacións, esperemos a ver. Eso xa se verá. Que tamén os viveirenses e as viveirenses non son tontos, Eso xa se verá. Polo de pronto este ano só houbo 2, cando o ano anterior xa houbo 5.
Así que esperamos a ver o que pasa no 2026. Pasamos a votación. Votos a favor? No. Votos en contra? 8. Queda aprobado o orzamento do 2025. He dito isto, nada máis que falar. Feliz ano a todos e a todas.